Esta plataforma xurde dende octubre de 2011 en diferentes cidades do Estado nun proceso para realizar auditorías cidadás das débedas. Persoas vinculadas á rede Quen debe a quen, o 15M, a ATAC, a Democracia Real Xa, Economistas en Acción, Plataforma pola Banca Pública e tamén persoas a título individual participaron nun proceso para definir como debían de ser as auditorías cidadás, que se debería auditar, quen debería participar nestas auditorías e os obxectivos para conseguilas. Hasta el día 15 estarán en la calle del Paseo con una mesa informativa. Las actividades se completan con una conferencia del economista Carlos Martel el próximo jueves en el Liceo, una sesión de cine y debate el viernes y un pasarrúas desde el Parque de San Lázaro el sábado. En Galiza temos a primeira xuntanza para definir os obxectivos e as estrategias para acadalos en setembro de 2012 e xa en xaneiro de 2013 constituímonos como Nodo Galego da Auditoría da Débeda en Compostela. Dende este intre xa participamos no Contracumio Europeo en marzo de 2013 e fixemos o segundo foro galego da Auditoría da Débeda en Compostela. Nunha primeira etapa de difusión, a Plataforma de Auditoría Cidadán da Débeda tentaremos familiarizar a cidadanía con termos como débeda odiosa e auditoría cidadán e as ferramentas dos mercados para estafarnos.